As obras que a Xunta está executando na depuradora de Rianxo están a causar malestar entre os negocios do Paseo da Ribeira que se ven afectados polo corte na circulación. Dende o Concello piden á Xunta que asilicie os traballos mentres buscan unha alternativa ao tráfico. Malestar en Rianxo coa realización das obras da EDAR ubicada en Punta Fincheira, que obrigaron á reorganización do tráfico en zonas como a Rúa do Paseo da Ribeira dende 1 de xuño. Un tramo da dita vía permanece pechado ao tráfico que debe acceder pola Rúa Rinro, Estrada de Rianxiño, Arcos Moldes, Fincheira, Sogo dos Bolos e Tansil, a zona portuaria, para entrar e saír do centro urbano. Situación que está a xerar malestar entre a veciñanza e sobre todo entre os negocios afectados, principalmente no sector da hostalería. Dende a Asociación Rianxeira de Empresarios convidan a veciños e veciñas a apoiar os negocios polas obras do paseo e piden solucións urxentes e implicación de todas as entidades involucradas. Xa se iniciou unha recollida de sinaturas nos negocios afectados coa finalidade de lograr de xeito urxente unha modificación no sistema de circulación establecido provisionalmente. O alcalde de Rianxo, Adolfo Muiños, destacou que se trata dunha obra moi importante da Xunta de Galicia, que evitará verteduras á ría. Se ven como outras obras causa molestias, porén dende o Concello, xunto coa Policía Local e técnicos de Augas de Galicia, tratan de buscar a mellor solución para causar as menores molestias posibles. Se ben destacou que a axilidade da obra se ve afectada por factores como as mareas. Desde o Goberno Municipal queremos esta obra, evidentemente, é unha obra da Xunta de Galicia, é unha obra financiada pola Unión Europea, unha obra, polo tanto, do máis importante que probablemente teremos nestes anos no noso Concello. Polo tanto, desexamos que sexa. Xunto coa Policía, xunto cos responsables da obra, estamos intentando buscarlle a mellor solución posible para crear as menores molestias posibles, pero garantindo que a obra, evidentemente, continúe o seu debalo e a súa actuación, non? Evidentemente, nós somos os primeiros preocupados en demoras, en retrasos. Ás veces tamén nos costa comprender porque non hai xente traballando a toda hora nesa obra. Claro, hai explicacións que, desde o punto de vista técnico, se nos dan que ás veces se pode xustificar. Unha delas é as mareas. Por debaixo do subsolo de Rianxo, especialmente na Ribeira, entra a marea. Por lo tanto, cando hai marea, hai labores subterráneas que non se poden desenvolver neses espazos. Ou ás veces tamén houve algún problema coa carga de tormentas eléctrica que podía dar en accidentes. Ben, nós non somos técnicos, pero podemos entender que estas circunstancias ás veces retrasan o inicio. Dende a ARE remitíronse diversos escritos a Augas de Galicia, entidade encargada da xestión das obras. A Consellería de Infraestructuras, a que está escrita a entidade anterior, e o propio Concello, presentando alternativas sobre as posibilidades viables de facilitar a circulación de vehículos cara ao Casco Vello e o Porto, evitando o desvío por Tansil. Incluso solicitaron que entre as medidas se baralle abrir un tramo da Rúa de Abaixo entre a Praza Castelao e a Travesía da Ribeira. Dende o Concello estudarán as diferentes peticións e alternativas de reorganizar o tráfico para que as molestias sexan as mínimas posibles. O que queremos é buscar a mellor solución posible. Hai unha petición sobre a mesa de unha posible alternativa parcial para mellorar o tráfico. Vámoslo estudar e vamos intentar impulsala, pero sempre garantindo un pouco a seguridade dos traballos, a garantir a seguridade dos peóns. Algunha delas fala de abrir parte da Rúa de Abaixo, que neste momento é peatonal. Vámola estudar para que agora, cando cesen estas obras ao longo do verán, poidamos ver de buscar a mellor solución posible. Nos, evidentemente, non queremos en ningún caso que haxa ningunha merma, por iso vámoslo estudar. Pero sempre, desde o punto de vista municipal, entendo que todas a xente estamos a favor dunha obra
que soluciona un problema grande que tiñamos de verquidos ao mar e soluciona un problema a futurum da nosa depuración. Por tanto, é importante que esta obra o máis rápido posible, e así se lle exixe en cada unha das reunións que temos coa Xunta de Galicia, pois que se faga. É unha obra de Augas de Galicia, con ela estamos reunindo, esta mesma semana volveremos xuntarnos con eles. Plantexárase ademais a posibilidade de ampliar a zona estreita da fachada marítima, segundo explicou o alcalde, pero Costas do Estado non deu autorización para esta actuación. Nalgún momento tamén se plantexou, así me consta, que se trasladou a Costas do Estado a posibilidade de anchear puntualmente na zona do estreito a nosa fachada marítima para que se pudera pasar por ali o colector. Esta hipótese, que eu mesmo tamén trasladei apoiando que se pudera facer esta actuación a Costas do Estado, non deu visto bo a esta actuación, polo que non está sobre a mesa. Entón está realizar os traballos tal como estaban plantexados pola propia Xunta de Galicia e pola propia empresa. Oxalá porque nos permitira facer esa actuación que permitiría aliviar de alguna maneira o paso. Non foi posible, xa digo, polas reticencias de Costa do Estado a que haxa actuacións que invadan de alguna maneira a zona da súa competencia. O Concello, evidentemente, desde un punto de vista institucional, apoia, complementa, traslada as peticións dos nosos veciños, pero que non temos a última palabra sobre unha obra que é responsabilidade en terreos portuarios, terreos, por tanto, da propia Xunta, unha obra financiada pola propia Xunta, e que se nos queira facer partícipes como se fóramos a voz definitiva para poder tomar decisións ao respecto. Desafortunadamente ou afortunadamente non é a situación. O Concello acompaña, respeta e quere ser colaborador desta actuación. Non é o responsable da obra. En Rianxo todos agardan que rematen as obras, conscientes da necesidade, pero que causen os mínimos prexuízos para negocios xa moi afectados pola pandemia.